Arxentina, o Uruguai, o Brasil, Panamá, Suíza, Alemaña, o Reino Unido, Grecia. Existe un fío que non se ve, pero que conecta Galicia con persoas que desde todos os reconchos do mundo lembran e manteñen viva a súa terra. Algúns xa retornaron, outros están pensando en facelo, e outros xa teñen unha vida feita nos seus países de residencia e acollida. Por iso, en Nadal, este fío faise aínda máis forte. Aparece nunha chamada, nun correo, nun recordo. E hoxe, dende a Secretaría Xeral de Emigración, queremos brindar con vos por un Nadal cheo de reencontros, cheo de ledicia, xuntos, con amigos, todos unidos, en Galicia coa familia, en galego,